Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Pero esto era o inicio do programa fantástico. Escoitan risas porque aquí neste programa, antes de que comece o programa, nos facemos bromas. O que pasa é que, claro, estas como non están pagadas, non nos ponemos en antena. Logo xa non, xa serios. Logo xa serios todo o programa. Logo Xa as pagan. Sí, unha seriedade absoluta. Benvidos e benvidas ao Como que non. Estamos no episodio número 18. Hoxe cambiamos un pouco, estamos innovando. Bueno, se hai algo polo que nos caracterizamos é pola innovación. Totalmente. E hoxe o contido que iría habitualmente no terceiro programa do convidado vai ir no segundo. Por qué? Porque hoxe Adela só pode estar connosco dous programas seguidos. Claro, Por qué? claro. Porque ten un bautizo. Xusto claro. na grabación O meu, do que estou sen bautizar. A ver, tamén che digo, mellor ter un bautizo que ter un enterro, non? Tamén é certo. No, sempre positivos. Entón, como Adela ten un Bueno, positivos aquí ningún, No, aquí estamos negativos todos. Claro. No, Juan Tixe non sei todo. Bueno, a saber como está o mundo cando están escoitando, eu que sei. O mellor xa hai outra pandemia e todo, porque como estamos no podcast, te imagínate alguén escoitando isto no 2025 dicindo, mira ti. Pero xa levo a sexta dose de refuerzo. Sí, no, Xa no 2025 se estaríamos falando de Oritron. Oritron, En vez efectivamente. da Spider. A Spider, Oritron, bueno, todo iso. o que falan os filósofos, Sí. como Paz Padilla e outros. Pero estemos a Adela Bertolo connosco. Que tal, Adela? Moi ben. Sabes que me sabe mal? Que? Que neste convite non vas poder xogar o concurso 5G. Pero facemos unha cousa, no. A ver. Comprométeste a vir aquí, Mi madriña. a vir aquí no antepenúltimo programa da tempada, é dicir, no número 39, e xogamos o concurso 5G. Que che parece? Xuro sobre a tarxeta do como que non. Qué bonito. Que voltarei. Moi ben, como Bravo. Se a Adela Bertolo vai xogar no programa 39, no episodio 39 da 5G, o concurso 5G, que se chama así porque coincide. Dito isto, por se alguén tiña dúbidas, é o momento de poñer a sintonía e xa despois seguimos coas tontas. Dalle Pini, anda! Aí está. Gústame moitísimo esta parte da sintonía porque parece que non se deciden. Sí, Están aí como que arrinco ou non, pois sí. Carlos, para cando un gorro ao Carmen Miranda Vale, bueno. para arrancar o programa coa sintonía e un pouco de froita na cabeza? Conseguireino para final de tempada. Quen sabe, non? Kilosa. Isto estaría moi ben. Bueno, estamos con todo o equipo completo, equipo Comansi. Temos a Dani Lorenzo. Que tal, Dani? Moi ben, boas. Temos a Pepe Capelán. Hola, que tal? Temos a Fernando RQR. Aquí estamos, Carleños. Marán Rodríguez. Que tal? ¿Cómo andas? Alejandro Martínez Pini, control da nave. Hola. ¿Qué tal? A grandérrima Adela Bertolo con nosotros. Bravo, Adela! Adela Maravela! ¿Qué tal, Adela? ¿Cómo estás? Encantadísima. Bueno, teño que Emociona. felicitarte polo do episodio anterior por ese ollo vago. Hai un CCC pendente, por certo, do episodio anterior que non entrou. Se non vai hoxe tampouco pasaría nada. Non, sabes cando vai? No episodio que ven. Claro, vale? tamén. No episodio que ven se falda, así xa recuperamos Non o teño CCC. ganas moito de traballar tampouco. Pois mira, é un favor que che fago. Vale, eu que sei. Adela, bueno, pois contanos que tal a tua experiencia, aínda que sexa máis curta que a de outros convidados, que tal o pasaches nese ollo vago, agora que xa estás tranquila, xa sabes que hoxe non hai ningún tipo de ataque como ese. Que tal o pasaches ese primeiro programa Late Night? Congratuloume. Moi divertido Qué todo, guai. é unha experiencia. Bueno, pois a verdade é que nos o pasamos moi ben. Hai un extra dese programa que imos colgar en YouTube a final de tempada e que vai ser moi bonito. Sí, precioso. Vai ser precioso. Buah. O mellor é a peza de YouTube que fai que non teñamos tempada sexta. Pero cuidado, Cando saibamos se hai renovación ou non. Poñémola. Eso é case mellor. Bueno,
Atentos ás nosas redes, @como que non radio, canal de YouTube, suscribidevos, por favor, que nos axudades moito a youtube.com/como que non radio e a nosa canle. E hoxe temos moitas cousas no programa porque temos o grandísimo Dani Lorenzo co seu Mundo Paquitov. Hoxe volvemos un pouco, creo que a tratar cousiñas de cine, algo pendente que nos queda dende hai moitos programas. Sí. E hoxe, bueno, hoxe poñemos os dous rombos dentro de nada, que hai que poñer dous rombos. Me encanta, me dou rombos. Sí. Me encanta. De feito, no Podio Podcast poñeremos dous rombos na sesión de sí, Dani por Lorenzo, favor. pero despois, dentro de un ano Os que estéis escoitando, imaxinadeos. Claro, aínda non poña de rombos. Aínda Aínda non. cando Que serían digamos, rombos. Por que eran rombos? E Non non sei. picas, por exemplo. Bueno, porque se picas, logo rascaste, acabas Moi ben, gracias, o concepto. Carlos. Moi ben, dito isto, Acabas o concepto, ¿no? sí, acabas o concepto. Se pica e rascas, xa se Acaba, borran. Está, Claro. explicado. Vale, dito isto, imos comezar o programa coas efemérides. Temos a Alejandro Martínez Pini ávido de coñecer que data vai tocar hoxe. Xa sabes como vai o conto, e temos o xerador de números aleatorios que estamos preparando no teléfono dun servidor, que é unha cousa que me fascina dende José María Íñigo. Unha vez que teñamos este xerador de números aleatorios, imos escoller primeiro o día do 1 ao 31. Daslle a xerar e Imos aló. a ver que toca. Nunca Non lle dalle, nunca lle das a primeira, pero Póñeme, ai, 4. o 4, Ai, Moi baixinho, ai, 4, Dous parrulos. Voulle dar coa man dereita que vai mellor. Caeu baixo, o 4, e imos ver o mes do 1 ao 12. 3. 4 de marzo. Bueno. A ver que sorpresas nos depara, ¿no? A ver que Somente pasa. pasou unha vez isto, que era cando non estivo Pepe Capelán de corpo presente, que cadraron números baixos, e agora, coidado que se rompe a racha xa, A ver se vou estar de corpo presente pero non de espírito. Claro, bueno, pode ser, non o sei. Bueno, o 4 de marzo é o 63º día do ano do calendario gregoriano, Moitas Francisco. gracias, Carlos. 64º nos anos bixestos. E imos ver que aconteceu, porque, a ver, hai moitas cousas. Por exemplo, Cuidado porque, perdón, cando, Sí, cando adiante. hai números baixos baixa Popó, pode volver Popó como era, Popó Popó Capelín. Capelín. Popó Capelín, Popó pero Capelín. que non volta Popó Capelín. Non invoquemos, por no. favor. A min gustoume moito, non sei. Pois, o 4 de marzo de 1877, Emil Berliner inventa o micrófono. Hombre. Moi ben. Pois mira, isto é unha curiosidade que non sabíamos. Aí está Pini, con esa mirada caída de seguridade, de condescendencia, Sí, porque sí. sabendo que o 4 de marzo de 1877 Emil Berliner inventa o micrófono, tan só nos queda agardar a reflexión, a análise sesuda e certeira de Alejandro Martínez Pini. Este plano do videopodcast, por favor, os que escoitades o podcast solamente, pois ide o videopodcast, porque este plano de seguridade que poñemos xusto nos aplausos de Pini, a verdade é que a min outórgame unha tranquilidade absoluta tamén para saber que a análise vai ser vai ser como dicía Lázaro Carreter, el dardo en la palabra. Qué bonito. Sí, é que Lázaro Carreter coñecino porque facía o meu libro de sétimo de XB en Anaya. Bueno, creo que non o fixo O meu tamén. o teu tamén, non? Sí, sétimo de GB. Era cantante de mocedades, vete. Anaya era. No, era cun hermán que tiña gafas. Vete, me has hecho daño, vete los Anaya. Non nos coñeces, bueno, son Que esos. logo cantou unha Freya de Van Gogh. Correcto, sí. Pero non nos despistemos que estábamos falando do 4 de marzo. Todos estes cantaron con micrófono. Correcto. Oh, que ben. moi Y ben traído. Inventado por Emil Berliner. A ver. En 1877, un 4 de marzo. Pini, que dis? Emilio é un nome propio que ven antes de E2000. A sección de Pini, amigo. Grande Pini. Claro, o seu fillo foi e 2000, que bárbaro. Teño dúas dúbidas con esta efeméride. Só dúas. Sí, por exemplo, o inventor do micrófono en vez de Berliner non debería Aí está, apellarse aí está. Beringer. Ahí está. E logo despois, por exemplo, claro, ti inventas unha cosa, pero
Como imagínate que estás o 3 de marzo. O 3 de marzo tranquilamente na casa tomando un colacao. E o 4 levantaste e dis inventei o micrófono. Así nun momento, Pero eso é sí, imposible. é que vai así Home, eso tes que estar intentando inventar antes, non? E despois, ata que inventaron o cable para enchufalo, mi má, non funcionaba. Claro, digo, Nada. Berliner estaría ao mellor un ano antes. Pero Berliner non sería máis lógico que inventase un coche grande. Exactamente. Pois foi o sub. O sub, claro, sí, eso foi un descendente. Pero non, digo que Berliner o que tería máis sentido é que inventase o cropan dese con chocolate por fora. Porque Berliner, Berliner é con mermelada de fresa. Marmelada de fresa. Non nos Berliner. gusta. Non che gusta. Pero a ti. eso, como inventas unha cousa un día, o sea, e o resto dos días non como é eso? Eu coñezo o meu pai inventou un día a antena parabólica. Pero foi dun día para outro. Sí. Pasa que xa estaba inventada, pero a idea foi del original. Pero mira unha cousa, neste caso, claro, o tío non gritou Eureka, dixo Eureka. Claro. Sí, Hola, Eureka. O que pasa é que o mellor ata que non Comprobaría él así. Falaría el fíxose, Pero non? ata que non se inventaron os altavoces non puido, non, os auriculares. Inventou non nos sabía o día si 5 funcionaba. porque dixo non funciona. Dixo, vale, inventei isto, pero non sirve para nada. Claro. E despois inventou os auriculares e dixo, ¡ah! Agora sí, agora sí. Carallo, era isto. Que os inventou auricularer. Dixo, pois sí que funciona o micrófono, ves? Sí. Claro, faltaba algo. Bueno, pois nunca deu pa tanto unha efeméride. Pero, home, como isto é radio, pois falar de micrófonos é normal. Claro. Imos centrarnos un pouquiño, grazas Pini por análise original e grazas ao resto do equipo e a Pepe Capelán por ter dúbidas, porque como se aprende preguntando, sí. tendo dúbidas e preguntando e Sí, logo, e pois, tamén chegas aos sitios preguntando. Tamén. Está ben. sen dúbidas. Se te responden. Porque se ti preguntas e ninguén responde. Pois non chegas a ninguna, Claro. tamén é certo. Viaxe a ninguna parte que los cómicos. Ben, estamos xa estamos fiando porque como ven unha sección que vai de cine, pois hai que facer unha alusión a Fernán Gómez e a outros grandes. Bueno, non sei se en algunha destas hai a Fernán Gómez. O mellor sí, xa veremos. O mellor sí. Imos coa sección de Dani Lorenzo. Adela, prepárate, abrocha os cinturóns porque chega o mundo Paquito. Dani Lorenzo, moi boas. Moi boas. Que tal, como me gusta esta parte, Encanta. Repítese sempre como pai noso, pero é que É así. un running gag. É un O que running pasa é que gag. A xente non ri, pero é un running gag. Bueno, sí que ri na súa casa, Sí. como dos parrulos. Ti non pensas que cada vez que dis os dous parrulos con todos os números que saen nas efemérides, non hai un señor en Albacete, o mellor, que ten familia en Oleiros, que se escaralla de risa cada vez que digo dos parrulos, a ver se o di. De feito xa hai xente na rúa en plan vou colle que bus colles o 12. Dos Dos parrulos como di Dani Lorenzo. Claro. Eu deixo aquí que cando saia o 22 vou dicir outra cousa. Vale, guai. Home, non esperábamos O menudo menos. cliffhanger. La niña bonita. La edad de Cristo menos un mes. Ou o que máis me gustaba que dicía a miña tía Margot cando xogaba o bingo, dicía ela falaba en castelán e dicía el 69, los eróticos. Ay, Esto dice qué siempre. grande eso, Sí, eso siempre encantoume. decía. Los eróticos. Los eróticos. Bueno, en fin, He de dicir que a mí botaronme a rúa nun bingo do Porto. por dicir los eróticos con el 69, no. Porque tamén con cada número eu dicía os sus parrulos. Polo que sexa, non lles fixo moita gracia. Eso foi en Portugal. Foi en Portugal. Estamos seguros de que Tiña que ser Parrulo en outros Portugal, francos. Parrulo en Portugal é pato o Claro, o A mellor saber, é eu o outra mellor é un cousa. insulto. Os dous frangos. Os dous francos o mellor facíalles máis. Os dous presuntos. Os dous presuntos aí, o mellor. Bueno, en fin. Mira, con isto que dicía a miña tía de los eróticos del 69, ten moito que ver isto que, Adela, estás nun día histórico, porque A ver, que pasou? isto sí que é un grandísimo cliffhanger que levamos con el dende, creo que episodio 6 ou así. Sí, porque eu prometín traer aquí títulos de películas S. Ese. Ese. Un momento, poñedos Agora. onde se pon? Na Onde dereita. Na dereita. Na dereita, arriba. Na dereita, arriba, Arriba. aquí. Bueno, poñedos rombos. Espera, que vou chamar. chama Aquí, Silicon Valley. Espera. Aquí. Silicon Valley. Ponos nas catos, xa está. Nada, poñede os dous rombos que Carlos agora
Vale. Menos Bueno, mal. ahí van. Menos Sí, mal que está se os Pepe poñen. aí. Ai, pois sí que están. Aí está. Vale, xa está. Podemos falar porque xa está No, avisado. pongo de clink, clink. O Cling, cine, cling. o cine ese Espera, foi... que faga iso o que fai efectos especiais. Fernando Fernando Requerre. Pero me cuesta. Vale. Sabes cando Ese. Máis ou A ver, menos, espera. tú A A ver, por Borrade- favor, Serafín Zubiri. Sí, para que tenga gafas de sol. Pero un momentiño, borrade os de Silicon Valley, chama aí que borren os de Silicon Valley os dous rombos aínda, porque imos tentar para os do vídeo podcast que coincida que sallan os dous rombos co sinal Pues a ver, acústico. como estamos en directo con eles, rapaces de Silicon Valley, cando faga o sinal acústico Fernando Requerre, poñédelos Moi vos. ben. Vale, veña, estamos preparados. Tin. Aí estamos, dous Ahora rombos. sí. Agora Ahora sí, xa podes, Perfecto. xa podes, Pero- Dani. Perdón, é que a Pois- tecnoloxía é así. Pois o cine ese foi un invento na transición. Eran películas que non eran non eran pornográficas, eran eróticas subiñas de tono. Como Claro. o Destape ou algo así. Sí, non eran tampouco películas de pajares e exceso, pero tampouco eran películas aí Sí. fortes de verdade. A ver, ti Entón, Como a canción de Rosalía, por exemplo. Por Dani, exemplo, unha por cousa exemplo, así. Vale. por exemplo. Que di que, bueno, un pouco cachinota, pero de Xa, sin, Eu É xa, que- así como dixo, xa me viu unha imaxe a cabeza. Cal. Cal. A unha muller chamada María José Cantudo. Oh, por exemplo, sí. O primeiro desnudo integral do cine español na Correcto. película La Trastienda. Correcto. E saiu algo, pois mira, vou enlazar. Algo maravilloso que é Arrima. E dicían el felpudo de la Cantudo. Ai, que bonito. Sí, bueno, eran outros tempos. Sí, Claro. bonito. Ahora xa non Pero- tería sentido. No, agora felpudo, están no cárcere. verdade. Pero sí, era el felpudo de la Cantudo. De feito, lembro cando ti lías as carteleiras nos xornais da época, chegabas a carteleira que habitualmente estaba nunha das últimas páxinas, estaban as clasificacións. Non recomenda tolerada para todos os públicos. De cando votaban na radio. Carteleira de espectáculos. Cartelera de espectáculos. Aquí en Radio Vigo, onde eu vivía, era así. Entón poñían todos os públicos, tolerada, que era, bueno, que vaya cun mayor. Que vayan acompañados. Que vaya acompañado. E logo non recomendada para menores de 13, 13 de e 18. 18. E 7 saiu tamén. Pero iso, 16. iso foi despois, non? De 16 tamén houbo, non? Pero despois. De Eu creo 16 que tamén? eu creo que foi 13, non sei se 16, 13, 16, 18 e despois estaban películas ese. A mí gustábame no franquismo as que eran altamente peligrosas. Ai, sí. Altamente peligrosas. Aí que habían de todas. Eu non? quería ver as Eróticas, altamente non peligrosas. eróticas. Que podían ser unha erótica E as de Berlanga. Rambo. No, pues claro, é que Steven esa Seagal. clasificación Ou unha que parece saía un sindicalista, por exemplo. altamente peligroso é o título dunha película de Steven Seagal perfectamente. Altamente peligroso. ou de Chuck Norris tamén. Entón, non imos ser vulgares. Porque Vale, guai. No. Imos Vaya. ler... A ver, que temos un caché, concho que levamos 5 tempadas. Pero gústame o recurso da rima Vale, nos guai. títulos. Sí, sí. Entón, por exemplo, película española, sueca bisexual, necesita semental. Hombre, qué Gústame bonito. porque é asoante, é consoante, perdón. Pero, a ver, non sería necesitas e mental. Digo, o Claro, queixo. Era unha serie que Despois, buscaba. falaremos despois de queixo, Claro, Fran. é ambiguo, é un título ambiguo, Verdad. non? Que Oxalá chega un pouco- xente indo pensando que vai vir unha peli sobre unha fondue. Pero sí que é verdade que é un Ao título final sorprenderá. Claro, é un título que ambiguo, non? Que Sí, parece non que deixa... Sí, non deixa- Dá que Claro. pensar, Sí. Sí, bueno. que queda Podría así aí ser na casa, cinema joder, pois non documental. sei. Que quererá dicir, non? Claro. Home, eu espero que non sexa cinema documental. Tamén la verdade. ese rapaz era chino, porque é moi descriptiva ao Sí, título. Hai que decir que cinema documental tamén rima con semental. Sí. Todo vai unido. E logo un clásico, tamén con rima, El fontanero, su mujer y otras cosas Hombre, de qué bonito. cartera. Esa é buenísima, moi conocida. clásico. Pero Pero quero vela. víchela. porque- Ah, claro, que no, esa nunca pregunta. vin, pero é como Eu o non, eu título non as recurrente. vin, porque non isto escoita os meus pais. Ah, vale. Por unha dúbida se tes o dato, Dani. El fontanero, su mujer e outras cosas de meter, de que ano é? Pois creo que era o Mais menos. 78. 78, sí, bueno. Pero vale. non... Tardo. O sea, xa estamos falando de en España de democracia. Meu pai falle moita Sí, gracia este é unha peli que el cita moito cando así de coñita. Teño a sinopse. Sí, por favor. Ai, por Teño favor. así, Por favor, Adiante, por favor. Daniel. Un fontaneiro rechazado Ten que ser. Contra todo pronóstico. multitude de proposicións sexuais das súas clientas porque el ama a súa muller. Vale.
Pero un día, Uf, Shyamalan entra aquí. chama. Un momento, é un xiro de guión aquí. O sexto Pero un sentido. día, ao chegar a casa, atopa a súa muller con outro home na cama. Chan, Vaya. chan, chan. A partir dese intre, a actitude do fontaneiro cas súas clientas cambia radicalmente. O sea, Fai foi ben. No puedo creer. Pero ese é o periplo do pues heroe. está- Vai, volve, tal, e claro. Pois estánche destripando a peli porque polo título non, Esto é sabes? como a Odisea de Ulises, Claro, pero claro, con sí. tuberías, fontaneiros. Estaba pensando niso, sí. O que pasa é que a muller Ten algo de cine social tamén, Sí, polo, tamén, que, polo claro. que podemos Total. ver na sinopse. Claro, sí, Total, sí, sí. total. Sí, O sí. proletariado, fontaneiro. No, é verdade, non hai... Algunas eran tan boas e facían tantos cartos que teñan secuelas. Oh, ahora sí. non o podo Como algúns creer. dos espectadores, non? Posiblemente. Entón, a primeira era con rima soante. Ben, Sí. El fascista, la beata y su hija desvirgada. El fascista. Sí. La beata y su hija Porque el desvirgada. Estamos fascista falando xa siempre de- está na arriba, segunda- Aí, Sonia, arriba. Na segunda dábano todo xa, rima consoante. sí. Porque esa era a primeira parte, primeira. vale? A Está segunda- dirigida por Carrillo. A segunda, el fascista Doña Pura y el follón de la escultura. Encantábame moitísimo como se coaban palabras como follón, Sí. con ese dobre sentido. Non dixemos nada, pero bueno, Ahí está, xa estaba, ahí está. xa estaba a xente esperando. Claro, Oye, haberá fragmentos de alguna destas en YouTube. sí, seguro. Qué guay. seguro, Hay que, bueno, seguro. Pero tentaré- YouTube tolera... Claro, igual- quero igual no, ao ser Pero de habrá clasificación fragmentos de charla. Claro, de diálogos, Un que segundo. realmente é o que é o interesante. A parte Claro. boa. Bueno, o que sí, das que non teñamos, das que non consigamos imaxes, sí que imos ter polo menos as carátulas que Sí, atopemos, vale, sí, que sí, esas sí que sí, están. Pero fixadevos que neste último título ahora sí que vou a dar unha pincelada social. Agora sí. agora sí. Porque antes non. Antes non. Vale. No, pero que faime moita gracia porque sí que un dos tabús, non, era esta especie de ruptura coa España máis católica apostólica romana a través, non, o fascista, a Doña Pura e a filla que lle sae rana. Ra! Sí. E moitas veces pasaban estas cousiñas. A ver, era un claro, agora falando un pouco en serio, un claro reflexo de como era unha sociedade, non? Total, Este tipo de de Que agora son cousas de neno de 8 anos. Claro. E de como evolucionaba, porque sí que xa cando empezaba a ver este tipo de películas, é certo que había outras cousas, non? Era un xeito de dar pasos adiante, aínda que non o pareza. Sí, sí. É verdade, sí, Dende logo. Meus dende pais logo. viaxaron, e os meus tíos viaxaron a Francia a ver cine erótico. A Perpiñán, A Perpiñán, que que se era iba. Sí. Contamo, claro, volvían absolutamente flipados porque Bueno, xa non cine erótico, o último tango en Sí, París sí. foi un... Claro. Claro. Un Bueno, pero escándalo. o último tango en París tenos a súa cosa erótica. Poderíamos consideralo como película ese, o mellor. Sí, eu creo que sí. O mellor, non sei se Esa erótica, escena pero da ese sí. mantequilla, eso, Claro. home, subidito A ver, é de como o tono. terror, non? Que falábamos un día que ás veces non é o explícito, senón ás veces o que suxire unha imaxe o que fai que iso sexa máis ou menos cargado de ton neste caso. Sí, sí. Totalmente. Gústame moito No me toques el pito que me irrito. Esa é moi esa é boa. genial. Esa é moi boa. Son Maravillosa. títulos longos, con complemento directo. Sí, Su xeito Poderías predicado. facer incluso análisis sintáctico. O que pasa é que non o Claro, vexo eu en sétimo de XB, non me toques el pito que me irrito, que fixera ninguén. Pois o millor estaban máis interesados. Mira, os rapaces, home. Claro, bueno. Pero o que quería dicir eu é que isto dos títulos, esta maxia perdeuse agora porque ves vídeos en Pornotube, Sí. vídeo porno e xa non ¿Eso te- existe? ¿Eso existe? ¿Cómo? A ver, Que internet ten Navegando de a letra incógnito. X. Pero mira que hai hai cousas subidas de tono. Claro. pero Borrando todavía- historial. Todavía hai perliñas, Son todavía hai perliñas picarona. por aí porque eu se queres poñer 3 rombos o que vou dicir, pero bueno. Espera, chama al chirico mal e ponte rombos. 3 rombos. Pitido. Pero que iso? No, o que quero dicir é que Andrés. nun programa de crónicas marcianas non estamos falando tan aló no tempo. Bueno, xa pasaron 20 anos. Saía unha señora maior que decidiu dar o salto ao porno, pois falaban un pouco con ela, entrevistaban do que supoñía para a súa familia e todo isto, e lembro porque quedou moi grabado que o título da película era Higos maduros, nabos duros. Bueno, ese era- Tamén xogando
Cuál linguaxe Co rural é a España co rural, vaciada. claro, A España baleirada, o rural e a nutrición. O Real Food aí, claro. Real Food. Lázaro Carreter tamén. Pero que quiero decir que todavía había El nardo en la palabra. iluminados que metían Tiran máis dos o Carreter dardo que na dos- palabra. digo- Sí, o nardo na palabra. nardo sí. na palabra. O nardo na palabra sería a versión ese Efectivamente. do libro de Lázaro Carreter. Seguindo con pitos, el hombre del pito mágico. Bueno, Bueno, Ay, esta qué xa non bon- rimaba, pero bueno. No, Pero- claro, xa non arrimas. Pero é fantasía. Pero non sería o pito que pensades, seguramente. Seguro. Eu teño aquí a sinopsis. Por favor, a sinopse que di Sí, Dani. Raúl inventou algo que pode cambiar o destino da humanidade. Un silbato Ah, cun son que desperta deseo sexual. íamos moi ben, pero ao final zasca. Vendían una O revista. interese na diso. Grecia antigua non iba a despertar. Bueno, ten un xiro sci-fi aí ao final. Mercabas o tele indiscreta Sí, e chegaba é un pouco flautista de Amelín, pero Pero sí. pero A flauta de Bartolo un pouco, Claro, non? exactamente. Dis que está Nolan cun remake. Sí. Falando de cine de Hollywood, parodias tamén do cine de Hollywood. En busca del polvo perdido. Hombre. Oh. Vale. Hilando moi fino aí. Claro. Iso Esta existiu. de quen era? Non teño. Hai que buscar, non temos o dato. Non teño Seguro que estaba Antonio Garisa ou algún destes así. Non vexo eu a Antonio Garisa No, que no. busca del moi polvo. bons supermercados tiña. Sí. Logo lanzaban retos tamén. A empresa. ¿Podrías con 5 chicas a la vez? Chamabas así a película. A película Eso chaval. era unha gincana. xa. Sí, Claro. Bueno, ou un anuncio dunha furgoneta. Tamén. O sea, a ver. Sí. En fin. Dani, Todo moi feminista tamén. Todo moi feminista. Alguna máis. Todo moi feminista. Tes algunha máis? Non digo porque o mellor podemos teríamos unha segunda parte da sección. Poderíamos ter unha segunda parte da sección. Dentro de 3 episodios completamos isto que comezamos hoxe. Perfectamente. Deixasme rematar Sí. probablemente cun dos meus 2 ou 3 títulos favoritos da historia do cine. Bueno, cuidado para que Daniel Lorenzo Wow. diga iso como ten que ser, Non é unha película é unha película erótica, pero sempre gustoume moito ese Sí. título, que é Pierna creciente, falda menguante. Maravilloso. Impresionante. Ay, pero mira, pero aí sí que hai unha maravilla. creatividade de maravilla. Pareceme, digo, sen ironía. Sí, é certo. Gústame moitísimo o Aí sí título. que hai un traballo literario. Sí, digamos. sí, é suxerencia. Sí, unha metáfora, Sí. unha Gústame alegoría. de verdade, No, que sí, que estou de acordo. Sí. Aínda que unha pregunta, Dani, os títulos aínda que sean así jocositos, moitas veces non tiñan esa característica cómica as películas, non especialmente. Vale, non vale, especialmente. Eran Algún serias. Sí, pero era máis que nada por chamar a atención. Joder, non me toques el Digo, pito por que mi distin- rito incorporouse a fala popular. Sí. Bueno, é como do Fontaneiro. Sí. Fontaneiro Sí, somos- eso está- esas son cosas que Digo por separalas de, por exemplo, el erótico enmascarado. No, eso xa era outra que eso cousa, xa era outra eso cousa, xa era xa era outra máis cousa. comedia, Oe, non? Sí. hai que falar un día do Destape. Sí. Da Sí, comedia sí, picante. Parece che ben. Me encanta o tema. Se queres, aínda que esteamos subindo un pouco de tono, se hai que poñer dous rombos, póñense igual, pero eu creo que despois da seguinte, desta segunda parte que nos queda pendente, eu creo que todo o que rodea o Destape o Destape ás veces que non había tanto Destape, o que pasa é que xa estaban un pouco dirixidas a ese pensamento que tiñamos todos, e algunhas eran completamente É un cine que fala do que fomos en algún momento. Sí. É que non, realmente somos iso ou vimos diso. vimos diso, sí. É importante coñecelo tamén. Claro, que aparte, ao final, Pajares Esteso non deixan de ser unha especie de proxección do españolito medio Totalmente. recén saído dun franquismo que lle impedía vivir a súa sexualidade con liberdade, de repente, claro. Eu defendo sen ironía tamén que Sí. Los Vingueros Sí, a película que ti tes que poñerte para coñecer cal era a España daquela Sí. época, Bueno, disto falamos nos a micropechado en algún momento, algúns deles, pense a cabeza Alfredo Landa ou o grandísimo Pepe Sacristán, convertéronse en actores de referencia para toda a industria do cinema español.
A ver, tamén é verdade que estaban para min, moi por riba a nivel de calidade interpretativa que das películas nas que participaban moitas veces. Sí, Sí. sobre todo Alfredo Landa. Sabe? Bueno, Sacristán, cuidado, Sabedes López Vázquez, bueno. Todo. Sabedes a lenda de que Mariano Zores dicían que grababa estas películas que facía con Antonio Zores, con todos estes elencos que se repetían unha e outra vez, que se gravaban nunha fin de semana, moitas veces co guión sen acabar, e hai unha cousa que é moi simpática que parece que Mariano Zores facíalle dicir aos actores cando non había diálogo escrito pesicola. Sí, E logo subtitulábase todo todo o tramo no que les estaban dicindo pesicola. Doblábase. Porque estudiaran, isto é real, isto eu aprendido do gran Xeme Fandiño, que lle mandamos unha aperta grande, estudiara Mariano Zores que en pesicola, nese movimento de beizos, entraba prácticamente case calquera frase. Entón, pesicola, e logo eles dobraban todo e o que metían o que querían. Pero que nesta sección, o mellor, non sei se está moi ben traído isto, pero bueno. Pero imaginade o que tiña que ser unha rodaxe de 2 días, Claro. De feito, eu creo que ao final Antonio acabou falando así nos seus números cómicos, porque xa inventaríase cousas nas propias rodaxes. Bueno, Dani, quedamos emprazados para iso. Temos dúas seccións aí pendentes e agora chegamos a un momento tamén competición de hai 2 episodios. Chega o Camaleón de Fernando Requerre. Camaleona, camaleón, durmiendo como un lirón. Camaleona, camaleón, durmiendo como un lirón. Camaleona, camaleón, durmiendo como un lirón. Camaleona, camaleón, durmiendo. ¡Aplauso para mí! Sí. Aplauso para ti. Aplauso para él. Buenos días, buenas noites, Carlos. Como estamos? Moi ben. Bueno, Voltamos con a nosa sección de referencia ao Camaleón. E como hoxe non confío moito no que escribín, vou apostar todo a miña dicción e ao ben que o fago. Vale, moi ben. Ben. Bueno, a ver, é que non sei Esa premisa xa, vamos. claro. De aquí para arriba, Carlos. Sí, señora. Desarma. A ver. Fernando desarma, ten esa É capacidade. moi complicado isto. A ver, eu sei que ti tes unha proposta de hai 2 episodios para facer unha sección. Efectivamente, Carlos. De feito, é unha proposta que fixo neste mesmo programa Ari Magritte. Non doada, Carlos. A nosa amiga Ari Magritte. Se queres, imos, eu sei que é unha pena, unha mágoa quitar a voz prodixiosa de cantando de Fernando Requerre, pero gustaríame recuperar para que toda a audiencia o lembre ese momento, non que Ari Magritte, para que non nos fiemos solamente da túa palabra, senón que haxa probas e recuperemos ese momento no que Ari Magritte propón a seguinte sección, é dicir, a que imos escoitar hoxe, creo, de Fernando Requerre. É o fair check, non? Efectivamente. Imos escoitalo. Ari Magritte pide. Como ten que ser cómico, como la palabra. Sí, algo. Sí, estaría guai que fixeras unha recopilación de queixas que a xente fai a servicios de atención. Vale. Así E tes que representalas aquí. Recopilación de queixa. El ten certa experiencia, coas queixas. Pois aí deixo ben fácil, Sí, porque tivemos un par de incidentes por un asunto que foi feo. Isto feo. Atención ao cliente, Ti vas ¿no? ser a persoa que se queixa. Eu queixome. Home, claro. Eso é maravilloso. Vale. Telo Aí claro. tes, vamos. Sí, igual fago unha canción como fago sempre, pero petróleo, atención ao cliente. Atención ao cliente, sí. Eu queixome. Que son 4 semanas isto xa. Sí, porque Do xa hai que darlle unha servizo, do volta. produto que ti queiras, podes elixir. Eu me queixo, Supermercados, vale. marcas de tecnoloxía, Universal. servicio de telefonía. Eu queixo. Eu queixo de Arzúa. Eu queixo, efectivamente. Correcto. Vale, algún Afoga tipo, el algún tipo que es que o demostre, digamos,
cantando, Non, pintando na radio ao millón. Non fai Ten falta. que non ser unha canción. Non ser unha canción. Ai. Non ser unha canción. Escuita, Por Ari. exemplo, una escultura de granito. Non Un ser. bronce. Bueno, vemos como ríe a xente cando dis cousas, Dani, ves? Era unha Andaba proba preocupado. tamén. Claro, ves? Bueno, entón xa sabedes a premisa. Fixen unha recopilación, Carlos. Como que este cambio de voz? Claro, este cambio de É que a partir de agora vou falar como unha folclórica. No, pero Perdón, as Fixen- folclóricas falan así. Efectivamente, Carlos, as folclóricas galega falan así. En no, eu Galicia escoitei as tanxugueiras non falan así. falan así. Bueno, da igual. Se fechas os ollos É un pouquinho máis falar de apoplexia que Quixo, bueno, Ou de saída que do de folclórica. ou de saída do dentista dun endodoncio. Eu creo que, perdón, perdón por interrumpir. se non me a ver, No, pero- se pero- o texto xa non é moi bo, No, pero- non me deixa pero- por riba falar. Isto de poñer o carro antes dos bois, Claro, como se pero- diga, non me parece ben. No, a sección en pero- no seu conxunto vai ser boa, pero pola dicción. Pero, Se non me deixa Carlos, falar se como me, a folclórica, pois nada. Sí, se me espera, permitides. Sí, non. Eu Sí, creo porque- que está aquí hoxe Adela Bértolo Hola. e non se merece non presenciar a enerxía habitual de É Fernando verdade, Requerre é porque verdade. ela veu para É isto. que- Entón, Fernando, a túa enerxía habitual de Dámelo todo, Ah, Fernando. ¿sabes? Vale. Enerxía habitual, Fernando, Bueno. porque Adela merece Hai se que darlo verte todo. en estado Vale. puro. Quero. Vou Tírame. presentar a sección con enerxía. Vale. Unha mini sección dentro da sección. Ah, porque hai unha subsección Claro, que che home, gustan. dentro- Mira, o plano ese que Dentro acabamos de- de ver de Dani é Dentro maravilloso. do camaleón. Resume un pouco. Porque xa o se sentir. está mirando así xirando en plan vértigo. Bueno, por sorte non hai cartulinas. Bueno, no, levamos toda unha tempada. Cantos programas? 18 sen ata aquí a cartulinas. sección de Fernando. Sorte para vos, desgracia para min. Eso vale. Bueno, a ver. Dentro da camaleón, o que pediu Ari Magritte, que despois pedirías ti algo para dentro de 2 semanas. Ah, qué bárbaro. Isto Claro, estamos claro, nas claro. peticiones del Vale, oyente. vale. Moi ben, moi ben. Quéixome do queixo. Ajá. Boas noites a todos. Traemos, como dicía, queixas sobre o queixo. Dende Salamanca, Ana, unha moi boa crítica, que critica moitos queixos, por certo. Ana dende Salamanca, como dicía, dúas estrelas, queixo de Cabrales. Merquei este queixo para probar a cabra. E resulta que non. Que non ten cabra. Pois que lle cambian o nome. Decepción total. Non o volterei comprar. Un aplauso para Ana de Salamanca. Ana de Salamanca dándose de bruces Súbete. coa realidade, verdade. Cando por dinamizar a sección. máis, Cando diga aplauso para tal, sube un pouco Ana a de sintonía. Salamanca moi aficionada ás críticas, xa aviso. Sí, vale. Porque estamos falando de que Críticas reales, 100%. críticas reais, Eu busquei servicio críticas. ao consumidor. Claro, de queixos. En tripad queixo. Fermín queixos. Fermín dende a Coruña. Fermín xa vos digo que é un rapaz que non quere faltar a ninguén, porque o que lle fixeron, a verdad, que é unha está moi mal feito. A crítica é boa. Púxolle un 5 a servicio e a calidade. Xa verás o que lle pasou. Vou vos contar a miña experiencia, di Fermín dende a Coruña. A verdade é que son un tipo moi rollo gourmet. Fermín é un tipo moi rollo gourmet. O que lle gusta probar nova cociña en novos lugares. Desta volta, ofreceronme a deconstrucción do queixo Emmental, como ben dicía antes Fran. É mental, querido. Emmental. A rapaza que me serviu despois de explicarme toda a carta, indicoume que agora o que se comían eran os buratos. O do queixo. A cara de Carlos. Como experiencia culinaria en xeral, genial. Pero quedé como a fame negra. Mi madriña. Pregunta Fermín, alguén lle pasou o mesmo? Calidade de precio baixa. Vale, moi ben. Tenemos No, era aquí, Ti tamén- atento, Pini, porque hai que subir o mellor moitas veces. Tenemos a Ana de Salamanca, ¿no? Outra de Ana de Salamanca. A Ana que volveu. Sí. Claro, porque Eh, porque de Pero a mí encantame Carlos intentando escudriñar en lontananza algo de coherencia. Ana de Salamanca pregunta outra crítica a outro queixo, do, non? a outro queixo.
merquei queixo burrata. E non tiña burra. Nin rata tampouco, seguramente. Nin rata nin rato, non? Claro. Decepción total. Non volverei mercar. Dalle Pini pouco. Claro, no, hai que estar atento. A ver, ni atento, por favor. Teño moitas máis, cuidado. Sí, no, bueno. Espera, déxame. Mira. Que ven ter tempo para os todólogos, hoxe. Despois, a ver, vou facer esta. Sí, veña. Este é anónimo, porque tamén é un pouco de tres rombos, pero escribiu el Lazarillo. Moi decepcionado. Escribiu varios. Preparei unha velada romántica. Sí. E merquei un queixo forte, destes de que cheira pé. Sí. Eu non, o anónimo. Son un tipo moi fetichista dos pés. Sí. Este queixo non cheiraba pé. E a ver como me toco eu agora. Está unha casa. E preparei unha velada romántica. Onanista comigo mesmo, co queixo dos pés, pa tocarme eu. E a ver como me toco agora. Esto poñía así con ahora eu estou interpretando con mayúscula exclamacións. Dalle, Pini. Baixamos. Mais. Ana dende Salamanca. Merquei un queixo de tetilla. E bueno, xa non tiña tetilla. Ao final sorprenderate. Bueno, no, estáse veniendo esto abaixo. Vou meter, a ver si remontamos un pouco. A ver. Temos aquí un de, non é queixo, pero é outro, é de embutido. É de embutido, entón metín aquí, vale? Unha queixa dun rapaz que se chama Fran de Vigo. Merquei chourizo de melón. Non era de melón. Ay, Dios mío, en serio. Sí. Agora sí que remontamos. Non era de melón, era de melón, pero non da froita. Non da froita, non. Eu vou rematar, Carlos. Sí. Porque fueron queixas malas todas. Sí. Pero qué dicción. Sí, a dicción gustaríame rematar en alto, con unha boa crítica. Sí, veña. Esta review ten 5 estrelas. Por que sona a música francesa? Polo que? Porque non entendiches a sintonía da subsección. Baixa Pini. Baixa todo. C. Castro dende México DF. 5 estrelas, C. Castro. C. Castro. Vale. Soy un joven cantante mexicano. Bueno, al que el queso le cambió la vida. Qué dicción. En la mañana que yo lo encontré, este queso parecía que me miraba a mí. Me enamoré de él. Le compuse una canción, güey. A partir de ahí cambió a mi vida. Por ese tipo de queixo. Estaba correndo, non? Digo por la respiración. De repente cambiou. Este queixo é o meu amor. E dediquei esta canción. Vale. Pini. Sí, cando queiras. Estaba estasiado, Pini, ca tua adicción. Estaba sacudindo pantalón. Fue una mañana que yo te encontré. Queixo. Cuando la brisa besaba tu dulce piel. Claro, a brisa tus ojos tristes que al ver adoré. La noche que yo te amé. ¿Qué queixo era? Azul cuando claro. te besé. Sentí muy dentro nacer este amor. ¿Qué queixo? Y en ti puedo ver la estrella que siempre soñé. Ese queixo, Cristian Castro. Queixo azul. Mi ilusión. Nada máis que engadir. Bueno, ven. A ver. Vale. Sí. Adela, ¿qué quieres pedir? ¿Qué quieres que faga, Adela? A ver,
Despois disto, a ver, Sí, eu entendo que isto todo é mellorable. Pero bueno, eu teño unha amiga monologuista que se chama Cata Ukelele. Vou apuntar aquí. Cata Ukelele. Un bico, Cata Ukelele. Toma. Se queres apuntar. Ela no seu Cata Ukelele. Nun dos seus shows, Diarrea Verbal, fai un xogo coa audiencia. Diarrea podo facer, Diarrea, queres facer caca? Bueno, vale, a ver, vale, millor, sí, igual, vale. Dime. Ela o que fai un xogo co público que é en plan, esta frase é da Biblia ou dunha canción de Bertín Osborne. Entón, é moi do meu rollo isto, cuidado. É moi guai. Eu quero que ti, para o próximo día da tua sección, que traias un xogo parecido a este, que sexa entre frases dun libro ou de tal ou xogo como dunha cousa ou doutra, non? Claro. Vale. Aí que sexa Tate Montoya ou Chumari, por exemplo. Podría ser. Sí, pode ser iso. Vale. Moi ben, vale. Apunto. Pode ser moi Xogo dunha cousa ou outra. Moitas gracias, Adela. Camaleón, ao próxima semana. Moi ben, un aplauso para min. Para él. Sí, aplauso para él. Bravo. Veña, que quedan poucos minutos. Imos darlle uns tobólogos a ver que nos pide a audiencia hoxe. Imos facer unha jam session de opinión dun dos temas que xa agora sí todos nos enviou a nosa audiencia @comoquenonradio, Twitter, Facebook, Instagram. Se queredes propoñernos algún tema, pois este é o momento. Remexe e o que sexa. Aí, veña. Veña, non, podes lelo. A ver, pero achégate ben o micro para que te escoitemos. Hola. Sí. O tema é viaxes en autocaravana ou de mochileo. Vale. Bueno, é que nos escribe isto @Dani Patas. Foi no Twitter e imos escoitar viaxes en autocaravana ou de mochileo. Pois quen quere empezar, por exemplo, ti? Mochileo sempre. Por que? Porque é aventura, non saber onde vas dormir. Pero eso podrás facer tamén en autocaravana. Pero con autocaravana xa tes o sí, pero non sabes tes... onde vas dormir. Pero, por exemplo, se queres ir de mochileo, non? De mochileo. Saes de Vigo, por exemplo, que son de Vigo, e queres ir a San Petersburgo, pois o mellor de mochileo é moito andar. Autostop. En autostop, pero autostop é perigoso, No, aquí sí, pero en Polonia no. En Polonia no. En Polonia no. Claro. Pasaba o ben. Sí, claro, no, e aparte había unha autopista cara ao ceo. Claro, sí. Pero non cara a San Petersburgo. Claro, Michael Landon, sí. No, que estabas comendo a empanadilla. Dani Lorenzo. O de mochilero. Eu penso que gazpacho de mochileo sempre vai con pincho. Entón, para min, eu non viaxo se non hai bidé. Eu non viaxo nunca a sitios nos que non hai bidé. Teño que estar aí contigo, Dani. Como se chama o rapaz? Dani, non sei que. @Dani Patas. Ofrécenos dúas opcións de pobre. Claro. Hai que ir un pouco máis Como se nota que ti non biches algunhas autocaravanas que valen máis que este piso. Eso sí. Efectivamente. Para mí. Pero teñen bidé, Sí, aí está. Hai algunhas que sí. Bueno, bidé está en desuso, É VHS todo. Sí. Teñen. Freno de man, Blu-ray, Charles e todo. Veñen de todo. Non sei, Fran Rodríguez. Non, claramente autocaravana que xa non teño idea para estar de mochileo por aí que de nano, non. Claro, porque iso, claro, a ver, pero eso é unha cuestión de idade, Adela. Sí. É dicir, é cuestión de comodidade. De comodidade, sí, comodidade. Porque ti comprende que, por exemplo, eu son un ser humano que se teño que meterme de mochileo, entendo que vas dormir onde sexa. Ou nun albergue, que xa veremos como sería, ou nunha tenda de campaña. Eu nunha tenda de campaña eu para meterme nunha tenda de campaña teño que acompañar cada movimento cun son. Entón, iso xa me causa un dobre esforzo. Porque é un esforzo físico e ademais vocálico de Sí, pero bueno, oye que para viaxar de mochileiro, isto sí que é verdad, vou crevar unha lanza, non? Sí, a prol. Que hai un rollo que se chama Coach Surfing, que é xente que ofrece a súa casa de xeito gratuito para a xente que viaxa rollo mochileiro e que pode dormir unha noite ou tal, e ten un espacio na súa casa que ti podes dormir gratis. Logo, claro, evidentemente, ti como persoa que vai ali a dormir, pois podes ter un detalle con el, deixarlle os cacharros frejados ou calquera cousa. Claro. Pero que me parece podes non ter ningún detalle con Podes incluso deixarlle a cama sin facer, si queres, ou facer caca e non tirar da cadea, aí. cousa xa, pero eso sería
sí que serías un mochileiro chungo, ¿no? Claro, Sí, claro. porque, porque logo despois hai páxinas que vaya movimento de breakdance aí. Qué bárbaro. Isto é outro vídeo podcast. Estades vendo agora unha repetición. Mentre seguimos falando, unha repetición en cámara lenta do que acaba de facer. Eu que sempre fixen con micrófono Fernando Requerre. enarbolei a bandeira da autocaravana porque eu teño autocaravana, pois non vou agora a recoller cable e adotar outra postura. Ti tes autocaravana? O sea, teño unha furgoneta. Tes camper. Teño unha furgoneta con que, bueno, a ver. Sí, é unha furgoneta, vale. Tengo un Twingo. Non, o que pasa é que iba por outros, bueno, en fin, que non quero que nos pechen o programa, pero é unha furgoneta. É unha furgoneta moi cómoda. Moi cómoda. Pódense decir marcas aquí, Carlos? Sí, pódense decir marcas. Vale, pois é unha furgoneta que si a xente di, bueno, non ponse un colchonciño, non, a miña e isto é veraz. Verité. Ten unha cama de 1,35 con colchón látex Natura de lo Mónaco. E isto é verdade, pode vir a comprobarlo quen queira, cando queira. Interesadas privado. Pero sí, o sea, autocaravana, porque podes ir onde queiras, o sea, ti ves, imagínate, estás Adela, imagínate a situación, vas pola estrada ou por Cuntis ou por onde por cerca da estrada, que tamén son sitios bonitos, pero pola carretera, por exemplo. E ves unha posta de sol maravillosa na Arousa e dis ti, de boa gana quedaba aquí a dormir, pero ti non podes acampar onde queiras, non existe a acampada libre, pero se vas na furgoneta... Coa autocaravana podes... Coa furgoneta, sí. Ca furgoneta podes o sea, aparcar, non podes aparcar nunha finca dun señor de Burgos, claro. Pero coa autocaravana tamén podes. Hai sitios onde non podes. Pero bueno, a furgoneta. Entón hai que marcar unha furgoneta. Isto nin para ti nin para mí, bueno, ni patas. Pola semana podes repartir para Amazon e unha C15 podes parar en calquera sitio. Por exemplo, unha C15 xa dormir. Bueno, a min gustaba máis C18. Pero eso xa é para, bueno, cada un, pero bueno. C15 era indestructible. Entón, pois cunha C15, eu creo que a recomendación da ni patas é nin para ti nin para min. O mellor é unha furgoneta. Unha furgoneta cómoda, ampla, onde che colla un lo Mónaco. Ademais, a C15 produto galego, eso é indestructible. O sea, puxeron á proba centos de panadeiros e milleiros de pescadoras que iban polas aldeas neste país. E aí seguen. E aí sigue. En Chernóbil, seguro que hai. No, cando é o que sobreviviu. Dentro de 3.000 anos, cando veñan cucarachas de C15. Dentro de 3.000 anos, cando veñan os extraterrestres non sei, estemos extintos e todo eso, ou esplancos, depende do que bebas. Sí, eu mencía. Pero cando o único que haberá serán C15s. Claro. Porque nin fósiles quedarán, pero o sea, por exemplo, en Marte, que houbo vida, en Marte está demostrado que houbo vida, pero non foron tan listos de inventar a C15. Entón xa non queda nada. Claro, pero agora pero Pepe, en Marte din os terraplanistas que houbo vida, pero que volcou o planeta. Sí, bueno, isto é un tema para outro todo. Que volcar é algo que nunca lle pasaría a unha C15. Esta é a mellor reflexión para rematar o programa de hoxe. Grazas a todos. Un aplauso grande para Adela Berto, lo que estivo con nosotros. Vémonos no 39 para xogar no concurso 5G. Alejandro Martínez Pini, nos controis técnicos, Dani Lorenzo, Pepe Capelán, Fernando Requerre, Fran Rodríguez, grazas. E rematamos con música, porque temos dende a semana pasada los Mortimer van a estar connosco, bueno, dende o episodio pasado van a estar o vindeiro episodio tamén con nós, e hoxe van tocarnos un tema do seu último traballo, Menú Degustación. Este tema chámase The Witch, e eles son los Mortimer. Bravo, bravo, bravo.